O 7 de maio celebrouse en Meira a 12ª Olimpíada Tecnolóxica. Os lugares das probas foron o Concello, a Igrexa e o Cabanón da Feira. Nesta edición participaron 7 institutos galegos. De que instituto sodes? De IES Pedregal de Irimia. Do CPI Santo Medo Carballo. Do CPI de Cervantes. Do Leiras Pulpeiro. IES Pedregal de Irimia, Meira. De Castroverde. Do Leiras Pulpeiro. É a primeira vez que participades? Sí. Sí. É a primeira vez. Participaches o ano pasado. Eu xa participei o ano pasado. E como credes que vai ser? Non sei, bastante ben, a min gustou a idea. Divertida, para conocer xente e socializar. Pois xa iremos vendo. Sí, boa. Bueno, pois bastante divertido. Ben. Moi ben. Eu creo que as miñas expectativas son bastante positivas. E as túas? Tamén son moi positivas. O co grupo que vos tocou, estades contentos? Coñecíades a alguén máis? Estou contenta, pero non coñezo a nadie, o sea, Coñecín agora unha e os outros. eu estou contenta porque todos participamos ben, o sea, todos nos axudamos entre nós. Non coñecía a nadie. Non, eu non conozco a nadie. Eu si, aún que vai na miña clase, pero pouco máis. E agora estamos aquí con Xavi, un dos organizadores, non? Foi moi difícil organizar o evento. Pois desta vez non, porque xa levamos 12 edicións, entonces vai todo rodado, xa sabemos o que hai que facer, cando hai que facer. Foi complicada a primeira é que foi un estrés. E como crees que vai ir o Instituto Leiras Pulpeiro do que ti eres profesor? Pois seguro que van gañar, porque cada grupo ten un membro do Leiras, co cal, gañe quen gañe, algún do Leiras vai gañar. Moitas grazas. Os grupos, compostos por alumnos mesturados de diferentes centros, superaron probas de robótica, electricidade, estruturas, materiais de reciclaxe, debuxo técnico, electrónica digital, representacións e escalas e moitas outras probas relacionadas coa tecnoloxía.